alcalde, directora xeral, concelleiros e concelleiras, autoridades, pregoeiro e invitados. Pola hora que xa lles digo boas tardes. Hoxe compre dar unha boa nova. O Corpus Christi é chegado e, polo tanto, temos que anuncialo ao mundo. Un Ángelus cheo de ledicia para lle dar pulo á festa máis enlleira e fraternal de Ponteareas. Un labor conxunto, xa que todos temos a obriga de espallala polo mundo adiante para amosar a arte efémera dos verdadeiros protagonistas. Os alfombristas ponteareáns que xa levan días teimando nos deseños das pezas e nos materiais a empregar. O arrecendo típico do Corpus Christi está na rúa. Sae dos portais onde as mulleres e os pequechos, os máis pequerrechos, esfollan os verdes básicos a modo de fiadeiro de comadres. É o traballo menos gratificante, pero sen dúbida o traballo capital que terá continuidade á noite das alfombras cando as mans pequenas de nenas e nenos realicen os perfís. Que sería o Corpus sen ambas as dúas xeneracións, avós e nenos? Mirando o ceo e se onllo en terra, principiará a longa noite das flores. Primeiro puntear, a modo de palilleira, o encaixe do deseño. Logo os perfís, máis tarde o recheo, e logo o chocolate quente na mañanciña para desentumecer os osos. Pero pagou a pena. O resultado é único, enche os sentidos. Estoura de fermosura e olor a flores húmidas de pingas de xiada. Bueno, ás veces tamén de regadeira. Cores e formas únicas en 3 dimensións. Xa é Corpus, e por iso estamos aquí. Hoxe é o día de anuncialo, e o pregoeiro está disposto a facelo. Antes de que o alcalde o presente e lle dea o placet para pregonar o Corpus 2009 ao mundo, permítanme lembrar o pregoeiro do 2007, pregoeiro, deseñador e alfombrista, que hai uns poucos días vou cara a outra dimensión, onde de seguro vai deseñar un fermoso tapete etéreo para o Corpus da súa vila. Alfonso Quinteiro, o escultor universal de Ponteareas, o pintor magnífico que deixou os amigos inmortalizados a pinceladas agarimosas e, sobre de todo, desinteresadas nos lenzos. Hoxe, a experiencia e os longos anos vividos dos predecesores do Corpus, nos últimos 3 anos, lembren vostedes, se trocan pola xuventude do pregoeiro 2009. Terio Carrera Amil, compañeiro xornalista, ben coñecido de todos vostedes, que o propio alcalde, Ponteareá, por suposto que me esquecía, que o propio alcalde Salvador González Solla será quen de presentarlles. Oxalá que o ano que ven poidamos xa celebrar a internacionalidade da festa e, de paso, poidamos converternos no escaparate máis universal para amosar o Corpus ao mundo enteiro, converténdonos, de paso, na sede do Congreso de Cidades Alfombristas, Congreso Internacional, coincidindo co ano Santo Xacobeo 2010. Na mentras, amigos e veciños, alfombristas, bo Corpus Christi a todos e a todas, e azos para os que máis traballarán na longa noite das alfombras. Alcalde, cando queira. Amigo Terio Carrera, compañeiros de corporación, directora xeral de Comercio, noso ben querido alfombreiro da Orotava e representante da Orotava dese pobo irmán, presidentes dos clubes deportivos, alfombristas, señoras e señores. Esta vila de Ponteareas vive xa de ande días unha febril actividade que anuncia a propios e alleos a chegada da cita anual que a todos nos abrangue, o Corpus Christi de Ponteareas. A festa é en todas as culturas unha ocasión de encontro colectivo, de identificación coa propia comunidade
de afirmación das propias sinais de identidade. A celebración do Corpus supón para os pontareáns a oportunidade de reencontrarse anualmente non xa coas súas familias e amigos, senón cos seus propios veciños e compañeiros, e, sobre todo, coa propia historia colectiva. Estamos xa inmersos no Corpus, nunha festa que cambia por unhas xornadas o noso ritmo de vida, que fai agromar de modo intenso o ser máis fondo de todos os pontareáns que levamos dentro, a nosa arela polo traballo conxunto, a nosa vontade de conservar as tradicións, a nosa capacidade creativa, a nosa forma de emocionarnos diante dunha alfombra de flores, diante dun deseño, dunha plantilla, confeccionando unha greca ou perfilando con fiuncho e árnica. A Pontareas cabelle a honra de ter conservado unhas tradicións seculares que expresan de xeito primoroso a nosa identidade colectiva. Fronte ás tradicións de 2 días ou 2 décadas, Pontareas e a súa festa do Corpus posee unha solera de case 2 séculos, cando menos, que a converten na expresión do máis fondo do ser da cultura tradicional de Galicia. O envío do expediente ao Ministerio, informado favorablemente pola Dirección Xeral de Turismo, para a declaración da nosa festa do Corpus como festa de interés turístico internacional, ven a avalar o importante esforzo que dende o Concello e dende a Consellería de Turismo, cual felicito a Raquel, teñen levado a Pontareas e van a levar a Pontareas ao grande como é esa identificación e esa declaración de festa internacional. Pero, sobre todo, quería mencionar a eses alfombreiros, porque sin eles esta declaración, que estou seguro de que chegará, non sería posible. A miña máis gratitude a todos vostedes, alfombreiros e alfombreiras. De acadar este recoñecemento oficial, iniciaríamos, sin dúbida, unha nova etapa na promoción e difusión da nosa festa grande. Dende hai xa 15 anos, o Concello de Pontareas celebra este acto solene de lectura do pregón, convidando a importantes personalidades vencelladas estreitamente a nosa vila a realizar esta apertura oficial das festas do Corpus. Neste ano nos honramos coa presencia e aceptación do periodista deportivo e amigo de todos nós, Terio Carrera. Para ti, Terio, o meu agradecemento e o agradecemento do noso Concello pola túa xentileza ao aceptar esta invitación. Pero non quero deixar de aproveitar esta oportunidade para agradecerlle a todos os veciños alfombreiros o seu traballo anónimo, a súa xenerosidade, o seu esforzo para facer realidade nun novo ano o prodixio do Corpus Christi. Sodes vós, queridos alfombreiros, o orgullo e a honra de todos os pontareáns. Para todos, veciños e forasteiros, o meu desexo dunhas felices festas do Corpus Christi 2009. Moitísimas gracias. Gracias, alcalde. Autoridades, señoras e señores, veciños de Pontareas e arredores, convidados, boas tardes. Quen me coñece sabe da ilusión que representa este día para un servidor. Lelo pregón das festas máis importantes da túa vila é unha honra, unha responsabilidade que nunca imaginaba e que aceptei con orgullo e agrado. Aínda que a miña casa é Guláns e o meu entorno amplíase a Areas, Pontareas é algo moi particular na miña vida. Unha vida da que rescato os últimos 25 anos traballando no que me gusta, no que soñaba de pequeno, traballar na radio, na comunicación. Hai 25 anos inaugurouse en Pontareas a desaparecida emisora Radio Noroeste. Aí comezou a aventura, aí me colocaron unha alfombra aos meus inesquecibles e admirados Alfredo Estévez Maicaguado e Manolo Rodríguez Lito. Desde aquel 8 de maio ata hoxe, o fillo de Alicia de Eleuterio, o neto do chafre de Guláns, non se pode queixar. De nada, profesional e persoalmente, teño que recoñecer
que son, espero seguir sendo, un afortunado. Pero no recordo quedan aqueles inicios, escoitando, aprendendo, xunto a Alfredo, Maica e Lito, eu sentíame o rei do mambo. No 7º piso do edificio da reloxería Gallego, na Praza da Iglesia. Radio Noroeste estreouse naquel 1974 un especial Corpus desde a rúa. E aí andábamos cun micrófono inalámbrico, de reporteiro pola rúa, entrevistando os alfombristas, entrevistando amigos meus, os que facía pasar por descoñecidos e visitantes. Nunca se me esquecerá aquela noite, era como unha película. De película é ser de Pontareas, da vila do Corpus, da vila que se engalana con alfombras para darlle colorido ao universo. É un privilexio. Hai algún tempo, contolles unha anécdota, fará máis ou menos 6 anos, unha muller a que non coñecía paroume na rúa e comentou: «Perdoa, ti eres fulano de tal, que estás de vacacións por Pontareas? Coñecías Pontareas?» «Non, señora, eu sonlle de aquí, seguramente a que nova é vostede». Decateime de que cambiara o pobo, un montón de xente pola rúa que non sabes de quen veñen sendo. Pontareas cambiou, fíxose grande, está a cabalo entre unha vila e unha cidade, pero hai cousas que se van a manter na tradición. O gusto pola música de bandas, polo ciclismo e polas alfombras. Pontareas é unha marca que defenderon polo mundo o talento de Reverendo Soutullo, a coraxe de Álvaro Pino e a beleza das nosas alfombras. Que non escoitou iso de «Es de Pontareas», de onde é o Paso Doble, de onde é Álvaro Pino, onde facedes as alfombras. O Corpus de Pontareas, as alfombras, é un culto á estética, é unha exhibición de gusto e destreza coas mans, é un traballo colectivo, é o resultado dunha actuación en equipo. Os equipos traballan nos portais durante a pretemporada, todo o que son as semanas previas ao día grande, é a pretemporada do Corpus. O ambiente de portais e soportais, o ambiente co que medra a convivencia entre veciños, onde a carón desa paixón polo Corpus aparecen os problemas cotidianos, as alegrías da rúa, os temas de conversación habituais. Unha pretemporada que desgasta, seguramente. Por iso, o primeiro aplauso que debo enviar é a todas as xeracións de pontareáns alfombristas. Esta festa é grande, é de interese turístico nacional, espero que no futuro sexa de interese turístico internacional, gracias a eles. Os e as que quitaron tempo das súas actividades para volcarse co Corpus. Os e as que mesmo deixaron nun plano secundario o ambiente familiar para volcarse co Corpus. O segundo aplauso e o meu recoñecemento máis sincero é para un dos ilustres pontareáns que sentía e interpretaba esta festa como a ninguén, don Alfonso Quinteiro, artista, veciño, comerciante e alfombrista de Tronío. Neste sentido, tamén quixera acordarme dunha persoa coa que a vida foi cruel e injusta, era deportista e alfombrista, un tío simpático, entrañable, pontareán de sangue, era o artífice xunto a Dito, a Ditolas, da alfombra do cruceiro da Rúa de Baixo. Refírome a Kiko Represas, para min, outro pontareán ilustre. E a invitación a ler este pregón trasládame ineludiblemente a miña infancia. Lembro que a noite das alfombras comezaba o xoves e remataba o venres a primeira hora, que non había colexio, que todos nos poñíamos nerviosos e cadra porque recibíamos dos nosos maiores esa agradable presión de saber que esa noite e as horas posteriores Pontareas era como a capital do mundo, que a vida se paralizaba, que tiñamos que estar todos centrados e preparados para dar o mellor de todos os pontareáns, os que nos visitaban, que ian ser moitos e de diversos puntos de procedencia. Aquela noite era e segue a ser máxica, unha noite de expectación, de nerviosismo, na que queríamos axudar e máis dunha vez nos levábamos unha bronca por meter a zoca, porque éramos atrevidos e queríamos ser protagonistas como o éramos o Día de Reis. Éramos nenos, todo inocencia. Viamos a un lado e a outro da rúa e aparecía un río de xente, xente descoñecida, sorrindo, asombraba. Eses xestos facíanos saber que os nosos maiores pais e nais estaban facendo un enorme traballo. Estaban actuando e o persoal, os visitantes, aplaudían con un sorriso. Porque o Corpus é un espectáculo, unha obra de arte, unha pasarela, un teatro, o teatro das ilusións de todos os pontareáns. Vir o Corpus e ir a un evento sin parangón. Camiñas e camiñas e sempre está pasando algo. En cada centímetro da alfombra hai moitas horas de dedicación, de esforzo. A rúa de referencia para min era a antigua rúa
Gabino Bugallal, ahora sí que se lle coñece como Doutor Fernández Vega. Era a rúa na que exercía de líder o meu padriño, Cholo, o de Correos, primo irmán do meu pai, tamén coñecido no esportivo como Cholo Calderón. Falolles de onde está a tenda de Luís da Casa Pepe e Susa, de onde está a tenda de mobles de Castrodeza, onde antes estaba Correos. Fronte á tenda de Luís estaba a de Ledo, de Electrodomésticos. E lembro a coincidencia daquelas noites de Corpus, cando menos dúas, con dous momentos deportivos. Aquela final da Copa del Rei que disputou o Real Madrid contra o Castilla, que era o seu filial, e anos despois a clasificación da selección española de baloncesto para a final dos Xogos Olímpicos de 1984, nos Ángeles, a selección de Corbalán, Epi, Romai, que dirixía Díaz Miguel. Tiñamos un ollo na composición da alfombra e outro nas televisións. O que xa non recordo son os días de Corpus pola mañá, as procesións, diso teño poucos recordos. Coincidía co tempo de dormir, de recargar enerxías. E seguramente son e serán os momentos sobranceiros dese día, os que van desde as 9 ata as 12, cando o silencio se apodera do pobo e únicamente se escoita o murmullo dos visitantes, cando Pontareas durme coa conciencia tranquila e coa satisfacción do deber cumprido, cando desde os balcóns os máis vellos comproban a grandeza desta festa e soltan algunha bagua, cando Pontareas é un carrusel de cores rúa por rúa, cando as alfombras están intactas e parecen pintadas. Moitos amigos me teñen comentado canto traballo para que despois vos pisoteen as alfombras florais. Que va, se non nos importa. O que famos pontareáns é arte, e a arte non se mide ni con esforzo ni con cartos. A alegría polo feito non nos la quita ninguén. Tamén en Compostela algún amigo lembraba cando estivo Papa no 82 e din que Xoan Paulo II esvarou en riba da alfombra que fixeran os pontareáns. Eu sempre lles digo que a culpa non foi da alfombra, a culpa era do piso, da Praza do Obradoiro, que soporta o paso dos peregrinos e da historia, pero non estaba preparada para lucirse como se luciu aquel día. Pero de cativo me queda outra sensación, a sensación dos días posteriores ao Corpus, as rúas, aínda coas siluetas das alfombras e as flores nas cunetas, e o cheiro, o maravilloso cheiro que ten Pontareas eses días. Iso tampouco ten prezo. Ser de Pontareas é un privilexio. Notamos os pontareáns que vivimos fora, que vemos as alfombras moitos anos por televisión e polos xornais, e mentalmente sempre se nos escapa de aí son eu. Ser de Pontareas na distancia ten as súas cousas. De sempre o Corpus estivo asociado ao pasodoble, o noso hino. Cando estás por aquí, apenas te decatas da súa importancia, do seu significado. E no caso particular, malia que son de Guláns, igual son o único veciño de Guláns o que a música non lle entrou polo oído, e iso que na familia hai consumados especialistas na materia. Pero o chan-chan, charan-tan-chan, charan-chan-chan de Soutullo é algo que lonxe de Pontareas impón. Estábamos en Mestalla, no campo do Valencia, van alá 12 anos. Sabedes que Valencia é terra de músicos, de bandas de música, e que en cada partido do Valencia como local, unha banda ameniza os prolegómenos dese encontro. Sabedes que o amigo de Reverendo Soutullo era Luis Ver, de Valencia. Os dous compuxeron o noso pasodoble. Aquel día, mentre se agarraba para facer a transmisión, comezou a soar Pontareas. E teño que recoñecer que me emocionei, que me entrou un cosquilleo polo corpo difícil de explicar. Ata me puxen de pé na zona de comentaristas como se fora un futbolista internacional tarareando o himno da nosa terra. Os compañeiros de outras televisións quedaron abrallados. Cando lles expliquei, seguían abrallados. Cando lles falei de Pontareas, seguían abrallados. Cando lles falei das alfombras, seguían abrallados. Deberon pensar que sustancias levarán as flores da festa do Corpus do pobo deste rapaz. Pasodoble e Corpus. Corpus e pasodoble. Compleméntanse. Publicitan Pontareas. Non sei se lles pasaría algunha vez, a min moitas. Alguén que comenta, sabes que tamén fan alfombras en tal sitio, naquel outro, naquela vila, naquela cidade? E aí hai que sacalo orgullo, con elegancia. Nese momento hai que contestar case sin muitarse. Efectivamente, tamén se come marisco en Cáceres e paella en Burgos. Para que entrar en comparacións? Hai situacións que non a necesitan. Para que discutir? Non hai máis que ver as fotos, as imaxes das nosas alfombras para certificar que entre as de Pontareas e o resto do mundo existe unha distancia sideral. Tamén houbo sempre curiosidade por saber que facíamos en Pontareas cando se pon a chover en plena noite do Corpus. A verdade é que un golpe de infortunio, pero os pontareáns sempre saístedes adiante.
E non levamos ovos a ningunha capela, nin dunha maneira contundente apelamos a axuda divina, que tamén o facemos, pero sendo conscientes de que hai que apelar os elementos coas armas que temos, o traballo, a constancia, o cariño, a sensibilidade. Eu acostumo a dicirlles que lle poñemos capucha ás flores e xa está. E que se hai vento, rodeamos as creacións artísticas e facemos de balado. Quixera apuntar, ademais, unha reivindicación. Boto de menos, se a verdade, temas deportivos na confección das alfombras. Que pasa, que non hai unha rúa de barcelonistas en Pontareas? Porque a Florentinos, ao recibir un Real Madrid con alfombras, coa vermella, e parece que coa de cor cacá. Deberíamos propoñer desde Pontareas unha proba de Fórmula 1 polas nosas rúas adornadas de flores. Que tipo de neumático levarían Fernando Alonso e compañía? O de piso mollado, seco, o 50%? Imaxinan un espectáculo con Gasol, Kobe Bryant e demais nunha cancha feita polos alfombristas de Pontareas? Pero que iba? Temas deportivos. Temos 3 gañadores de Volta a España. Eu reivindico unha alfombra con Delio, Emilio, Pastor, Manolo e a Taurita Rodríguez, e con Varo, Teixeira, Carballido, Isidro, e con bicicletas. Este ano non estaría de máis unha alfombra futbolística, coas cores de xuvenil e coas dese equipo humilde e modesto que é o Cultural Areas, o primeiro equipo deste municipio en termos de categoría. Alguén dirá, este progoeiro confunde o corpus co entroido, ni moito menos. Beleza artística misturada coa tradición e co deporte, sen máis, respetando os valores de Pontareas, a historia do corpus. Tamén habería que facerlle unha alfombra a todos os tertulianos do Centro Artístico Esportivo. Canto se aprende escoitándoos e canto me río. Unha alfombra como homenaxe a don Ponciano Mera, o máis rapaz de todos, a don Eloi, o segundo máis neno, a don Alfonso, que foi da notaría, a Jandro, a Alfredo Sestelo, a Mino Caracol, a Dito, a Ito, a Pedro Alfaro, a Italiani, que presume estes días de Liga, Copa e Copa de Europa, a Muñoz, a Casimiro, e a todos os que arranxan o mundo cada vez que se poñen a falar. As tertulias do Esportivo deberían ser un dos programas estrela da televisión local, un reality show espectacular, porque todos os que ali van teñen algo en común, adoran Pontareas. E vou ir rematando. Hoxe, como dixen ao principio, é un día moi especial. Estou na miña casa, lendo o pregón da festa máis importante desta vila, e teño a miña familia ao meu lado, coa miña nai á cabeza, e a un montón de amigos e amigas. É para estar satisfeito e contento, pero hoxe boto de menos a unha persoa, a un home que era un namorado de Pontareas, das súas xentes, das súas rúas, das súas alfombras, devoto de San Miguel e da Virxe dos Remedios. Seguramente a él, que me transmitiu o amor por Pontareas e a importancia da festa do Corpus, lle gustaría estar por aquí. Se cadra ali atrás o fondo, resaltando na súa figura cores claros no seu traxe, gravata e pañuelo e gafas escuras. E calado, sempre calado, que era moitas veces como dicía todo. Difícilmente vou ser capaz no futuro de transmitir a meus fillos, a César, a Julia e a Alicia, a paixón que o abuelo Eleuterio tiña por Pontareas. Gracias a todos, o pobo de Pontareas por ser como é, hospitalario e elegante. Gracias a xentes de Pontareas por darme tanto cariño, a min e a miña familia. Gracias ás autoridades municipais por darme a oportunidade de ser hoxe a persoa máis feliz da terra. Gracias a todos os alfombristas por facer grande esta festa. Que nunca decaiga o ánimo e longa vida ao Corpus Christi de Pontareas. E que o sábado que ven non chova. Foi un placer e un honor. Boas tardes.
Bueno, vamos a entregarle un recuerdo a nuestro pregonero de este año, a Terio, en nombre de toda la corporación y en nombre de todo o Concello de Pontareas.